Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, seguindo a quenda de participación no número 16 da nosa revista, neste pequeno espazo matinal, toca poñer voz a un dos persoeiros máis importantes no campo da etnografía, con un dominio da nosa lingua que fais máis doado comprender as súas ensinanzas. Trátase do profesor Rafael Quintía Pereira, que regálanos no seu artigo O mito do unicornio en Galicia, do que vos lerei o primeiro parágrafo, para que coa revista nas vosas mans disfrutedes do resto. Por outra banda, o noso querido amigo Alberto Fernández Diz, el Chino, nesta ocasión nos ofrece un poema que nos fará pensar como este compañeiro fai con todo o que escribe e di. Titúlase As agullas dun reloxo. De Rafael Quintía Pereira, O mito do unicornio en Galicia. Galicia, en moitos aspectos, é un auténtico reservorio cultural europeo. Aquí se conservan tradicións, creencias, prácticas, saberes ou mitos xa desaparecidos noutros países da nosa contorna. Aspectos antropolóxicos que noutros lugares son meros apuntamentos etnográficos recollidos no século XIX neste país centro do mundo atlántico están aínda vivos e vixentes. Isto, malia ao que algúns desinformados poidan pensar, non se é signo de atraso, aillamento, falta de desenvolvemento ou de dinamismo cultural, senón é a todo o contrario. Débese a potencia da nosa cultura, que conserva vivos trazos culturais e estructuras ideolóxicas de grande fondura histórica. É o que os franceses chaman longue durée, longa duración. Pois ben, nós somos os campións da longa duración en Europa. Isto non quere dicir que a nosa cultura sexa un fósil que non muta no tempo. Nada máis lonxe da realidade. A cultura galega é dinámica e foi modificándose, facéndose e refacéndose ao longo do tempo, pero ten esa maravillosa característica de tender a conservar determinadas estructuras. Queridos amigos, seguide leendo este delicioso artigo que non ten desperdicio. Grazas, Rafael. Por outra banda, temos a Alberto Fernández Diz, el Chino. As agullas dun reloxo. Persoas elegantes que corren como as agullas dun reloxo. Tic-tac, tic-tac. Cerebros baleiros, sentimentos esquecidos, barrios de luz na escuridade. Nenos que xogan nunha nube de ilusións e risas, barrios con alma rica con demasiada tecnoloxía, mente pobre. Familias humildes que loitan por ter unha vida digna, barrios que traballan ao día para subsistir. Barrios con talento oculto expresándose a berros. Amizades que flúen nun verán diferente, camiños incomprendidos, momentos compartidos, rebeldía desbocada, soños incumpridos que pouquiño a pouquiño se poden realizar. Pódese voar sen as. Notas de música que quedan na noite rodeada de amizades. Baile de mans acompañadas por estrelas con refrexo de lúa nun eterno suspiro. Grazas, Alberto.